Está a traballar o Goberno local para que a Escola Municipal de Música poida desenvolver o seu proxecto educativo e chegar a facer os 50 anos nas mellores condicións? Sí, estamos traballando niso. A cultura musical de base da Coruña medrou ao longo dos últimos 25 anos grazas ao importante proxecto pedagóxico que se veu desenvolvendo dende a Escola Municipal de Música. Hoxe, dende o Grupo Municipal do BNG, queremos volver parabenizar esta comunidade educativa que posibilitou que ao longo destes primeiros 25 anos a formación musical prendese en máis de 10.000 alumnos e alumnas e agradecer, por suposto, tamén a demostración desta fortaleza na celebración coa que nos honraron no Teatro Colón o pasado 19 de abril. O talento e o esforzo demostrados no escenario nese día de festa e coas mellores galas, froito do traballo entregado e silencioso das aulas, obríganos a observar como está a ser o día a día da Escola Municipal de Música. A quen coñecemos a evolución desta escola nestes 25 anos, preocúpanos o insuficiente apoio e o papel secundario que agora ocupa no Consorcio para a Promoción da Música e que merece unha resposta do Goberno local. Por unha banda, observamos un edificio con múltiples e persistentes problemas estruturais e onde se comproba que non hai un mantemento ordinario. Como exemplo, na escola neste momento hai 49 tubos fluorescentes fundidos. Parécelle ao Goberno municipal que este apagón é compatible coa excelencia educativa? É bo exemplo para presumir da Coruña como referente cultural do noroeste peninsular, como adoita dicir este Goberno local? Por outra banda, hai nesta escola unha dirección que non conta con orzamento propio, que impide, polo tanto, desenvolver o proxecto didáctico do que se responsabilizou ao optar ao cargo. Comprobamos tamén unhas limitacións económicas que impiden, por exemplo, programar actuacións fora do centro, participar da oferta cultural da cidade ou repoñer material. Imaxinan unha escola de música onde se aprende con instrumentos en mal estado ou insuficientes porque os que se deterioran non se repoñen? Como non se está a dedicar a escola parte do aumento de 250.000 euros proposto polo BNG no acordo de orzamentos para este ano 2024? Comprobamos tamén unha escola a que non se lle está permitindo medrar. Por unha banda, para atender a demanda de alumnado que queda fora por falta de prazas, nalgúns instrumentos, sobre todo, nas quendas de tarde, pero tamén para ofertar aulas pola mañá, como xa houbo noutro tempo, sobre todo para público adulto. E, finalmente, comprobamos que agora temos unha escola municipal de música a piques de rematar xa en moi pouco tempo a concesión, sen que o Goberno local nos traslade que está a traballar nunha proposta alternativa con toda a incerteza e inseguridade que isto está a provocar no profesorado. No BNG compartimos estas preocupacións do profesorado da Escola Municipal de Música, que son a preocupación polo futuro inmediato da formación musical de base na nosa cidade. Pode o Goberno local mudar a súa partitura silenciosa que segue e comprometerse coa comunidade educativa da Escola Municipal de Música a impulsar un proxecto cultural e formativo de base para a cidade como é este? Desde logo sería, neste ano 2024, unha boa homenaxe a Luísa Villalta, violinista e amante da música. Moitas grazas. Moitas grazas. Para este Goberno, a función pedagóxica e o fomento da cultura de base que encarna o proxecto da Escola Municipal de Música é fundamental, é esencial. Un proxecto que naceu co impulso dun goberno socialista e un proxecto do que estamos permanentemente pendentes e no que estamos traballando a cotío. De feito, esta cuestión que se traslada agora mesmo das luminarias xa está en vías de solución desde a pasada semana. Cuestións, digamos, concretas a parte, penso que o que non se pode negar a implicación do Goberno da nosa alcaldesa na Escola Municipal de Música en varios aspectos. Un, que é o esencial, o fundamental, tamén é as condicións laborais dos mestres e das mestras da Escola Municipal de Música, que por fin teñen un convenio colectivo digno, con condicións laborais e retributivas dignas. Algo no que tivo que ver moito o traballo do Goberno da nosa alcaldesa. Moito, moitísimo, diría eu. E que contrasta, por desgracia, coa situación de outras escolas municipais de música, como, por exemplo, líamos recentemente, hai un par de semanas, o caso da Escola Municipal de Música de Santiago, onde a CIGA comunicaba que chegara a un acordo coa Inspección Laboral para resolver uns problemas das condicións laborais dos
do persoal da Escola Municipal de Música e mesmo falaba claramente de inacción durante un ano dos responsables da Escola Municipal de Música. Aquí non hai esa inacción, aquí o que hai é un compromiso claro e rotundo coa función pedagóxica formativa da Escola Municipal de Música. E ese compromiso conleva, pois, efectivamente, que o Consorcio de Promoción da Música teña que dedicar recursos de forma prioritaria á mesma. E conleva tamén o compromiso de impulsar desde o punto de vista da imaxe simbólica do valor da Escola Municipal de Música o seu traballo. Como ben se decía, co 25 aniversario da Escola Municipal de Música, fomos a un recinto, creo que esencial na vida cultural desta cidade, que ten un alto valor, como é o Teatro Colón, e que creo que mostra moi as claras, que non existe discrecionalidade ni arbitrariedade na xestión dos recintos culturais, e dous, que a Escola Municipal de Música ten un valor esencial para este goberno até o punto de levar a súa gala de 25 aniversario ao Teatro Colón. E podo anunciar tamén, hoxe aquí, que a gala de final de curso da Escola Municipal de Música terá lugar tamén no Teatro Colón, non no Ágora, como era habitual noutros mandatos, no Teatro Colón, porque eu creo que a Escola Municipal de Música e o seu traballo ten que ter o mellor recinto cultural que pode ter esta cidade para eles, que neste caso é o Teatro Colón. Tamén estamos a traballar, obviamente, en blindar a financiación da Escola Municipal de Música co resto de membros de administracións implicadas no Consorcio de Promoción da Música, con xestións coa Xunta e con xestións coa Diputación, para que as aportacións que se fan tanto pola Xunta como pola Diputación estén orientadas á Escola Municipal de Música e ás súas necesidades. De feito, a propia Deputación, a área de Cultura da Deputación, transmitímoslle a nosa vontade de que no convenio que existe coa Diputación para financiar a Escola Municipal de Música se estableza xa unha cantidade concreta destinada especificamente á mesma. No convenio, falo do convenio que ten co Consorcio de Promoción da Música. É esencial e non ten ningún sentido a participación da Administración Pública nun proxecto como o do Consorcio se non se vincula a actividade formativa e pedagóxica da Escola Municipal de Música e tamén a actividade de fomento da cultura de base. Moitas grazas, rematan aquí as preguntas do BNG.